En Cangas aumenta o malestar, concretamente nas rúas Segadas, despois de que caera outro coche máis na curva Trampa. Levan anos pedindo unha solución, pero de momento non lles queda outra que reducir a velocidade e manobrar ao milímetro. Volveu pasar. A condutora da furgoneta, malia coñecer o trazado, quedou con medio coche colgado. Non é a primeira e temen que tampouco sexa a última. Porque isto é un camiño de carro, non é un camiño para coches. O problema que hai aí é que é un desnivel que hai da calle, que está sin muralla, sin nada. O sea que ves por aí, ademais de ser estreito, podes caer se andas despistado. Eso foi o que lle aconteceu ao coches. Roza un poquinho raro, non é unha curva irregular. E tes que ir moi pegadiño ao muro, pero como te cerres un pouco, podes caer ao coche. É o segundo coche que cae no mesmo punto nun mes e aínda menos mal, porque a Rúa das Segadas en Cangas leva máis tráfico do que poida aparentar e tamén máis do que pode soportar. Aí vive moita xente, para salir aquí á carretera principal hai que pasar por aí. Non queda de outra. Porque dá a volta a dúas calles, ademais aí arriba hai unha rotonda pequeniña e hai viviendas aí, e suelen salir ben por aí ou ben por aquí por esta Rúa Lisboa. Todas as viviendas por aí arriba, pois todos teñen coche. Vivendas, o aparcadoiro dun supermercado e vía de servizo dende unha das arterias principais da vila, a Avenida de Vigo, unha calzada de pouco máis de 2 metros na que teñen que convivir coches en dobre sentido con peóns. Como fan? Pois fácil non é. É complicado, pero é o que hai. A marcha atrás é para deixar pasar a outro. O que máis teña preferencia, claro. Prefiero non usar este daqui. Tiño usado, pero non uso. Aparco mellor aquí no supermercado, aparco aquí, pero que este camiño é de doble dirección. Levan anos pedindo medidas antes de que pase algo máis grave. Iso que ampliar o terreno máis. E poñer a dirección única, poñer un bordillo. Curiosamente poñenlle voz ao problema aos que están de paso porque os que viven ao pé da curva padéceno, pero confesan que xa lle teñen collida a medida.